O Abellón é o último proxecto artístico da Central Folque que comprende actividades didácticas para crianzas de construción de zoadeiras, bramadeiras, abesouros ou instrumentos que fan zunidos das abellas, mas tamén do zoar do vento. Comprende tamén unha serie de vídeos artísticos sobre estes instrumentos e a publicación dun libro, Abellón, o libro negro das zoadeiras. Esta publicación parte da idea de o abellón como un insecto e ao mesmo tempo do abellón como un ritual que documentou Alfredo Brañas no ano 1874 que supostamente se realizaba nos velorios. A partir desta idea da relación do zunido ca morte e as prácticas rituais en Galicia, estendemos eso a un ámbito moito máis global dende un punto de vista que bebe un pouco da antropoloxía, musicoloxía, historia e outras disciplinas, pero tamén dende un punto de vista poético que intenta suxerir diferentes posibilidades e diferentes ideas en relación ao son como unha forma de relacionarse con, digamos, o que se denomina o luminoso, non? Aquelas cousas que son misteriosas e que moitas veces descoñecemos e non podemos explicar. O libro, ademais, comprende unha guía práctica de construción de zoadeiras que calquera persona pode facer na casa coa axuda dos seus amigos.